Bueno, aquí están as imaxes xa deste primeiro torneo solidario fútbol femenino en Pontellas, Pontevedra. Falalles Nel Fernández como director de Minuto 91 Galicia. Tiñamos unha débeda con Montiño de Mos, o equipo que levou a cabo toda esta parafernalia futbolística e que contou coa colaboración dos grandes equipos galegos, el Olivo, Sárdoma, Erizana e claro, eles tamén tiñen que xogar o Montiño Mos. Tamén tiveron ocasión as máis xóvenes do Cafetería Piul Yacarei de Vigo e tamén as máis xóvenes do Montiño Mos antes da final xogar un partido. O de menos, os marcadores. O importante, a solidaridade co Clube de Leóns de Mos para entregar esos alimentos recollidos na entrada. Bueno, pois aí están as imaxes dende as 4 da tarde até casi as 10 da noite que rematou donde gañaría Olivo o Erizana. Bueno, pois os equipos que estiveron presentes dando as grazas de aquí o fixemos onte tamén. O Erizana, el Olivo, Sárdoma, Montiño Mos e Piul Cafetería Yacarei en Vigo. O mesmo de Nel Fernández para todas. Estas son as imaxes que captamos mentres a luz natural e logo a luz do campo nos deixou. Pero aquí temos un pouquiño de cada de todos os equipos. Disfruten, algúns dos goles tamén estarán aquí para que disfruten vostedes. Es comenzábamos a primeiras horas da tarde, rematábamos, como decimos, ás 10 ca entrega de trofeos por parte do Concello de Mos, Isidoro Tauas e tamén estivo, entre outros, o presidente do Clube de Leóns e a concelleira Cati Monzón. Bueno, pois así, con estas imágenes deixámosvos para que as disfrutedes. Saudos e graciñas por participar.
so naturally while you receive infinity. Relax. Take your time. And take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity. The time goes by so naturally while you receive infinity, and you will find infinity, and you will find infinity, and you will find infinity, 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 goes by so naturally while you receive infinity.